Os mariñeiros non solamente somos os que pescamos o peixe e o marisco, xunto cas nosas familias tamén somos grandes consumidores deses produtos do mar, e é por eso que sabemos moi ben cando o marisco está cheo e tamén cando o peixe está fresco, e para eso temos varios trucos. Os mariscos como a sentola, canto máis dura teñan a cáscara, máis cheas van a estar. Por eso é que ás veces podedes ver nas lonjas ou aos mariñeiros apretándolle a uña para ver can dura está, ou tamén apretándoas co dedo así no peito. Apretándoas no peito para ver se está dura. Esta ímola devolver ao mar porque é unha femia con ovas. Cas nécoras síguese o mismo método, solo que en vez de apretalas na uña, o que se fai é tentalas aquí no lateral, onde teño o dedo pulgar, e aí apretase un pouquiño, e se vai para o fondo, sin rompela evidentemente, é que está vacía. A nécora tamén está ahora mismo en veda, así que vai de volta para o mar. E como podemos saber se o peixe que estamos comprando ou que alguén nos dá está fresco, ou se o temos na nevera de varios días, se aínda o podemos consumir? Pois ben, os mariñeiros, o primeiro que miramos para saber se un peixe está fresco é a jalada, ou como se diría en castellano, as agallas ou branquias, que é por donde respira o peixe. O peixe, cando está ben fresco, ten a jalada, ou branquias ou agallas, super rojas, como este pancho bicudo que teño aquí, como este pinto, como este serronco, este bonito do Atlántico, tamén mirade que rojiña a ten, incluso a faneca ou esta rebalisa. Así teñen que ter a jalada. Evidentemente, co paso dos días vai perdendo color, que a teña rosadiña non quer decir que estea malo, simplemente quer decir que está menos fresco. O que non deberíamos consumir é un peixe que a teña tan pálida que casi pareza blanca. Eso teríamos que descartalo. Outra característica que ten o peixe cando está ben fresco é que ten os ollos totalmente transparentes e cun aspecto como se estuvera vivo. Non os pode ter hundidos para dentro nin opacos. O igual que o moco e as escamas. Ten que estar brillante e o moco ten que ser transparente, non pode ser opaco, ten que ser completamente cristalino como estes que teño aquí. Outra cousa que nos indica a frescura do peixe é que este entalado. Que quer decir eso de entalado? Bueno, pois que está como este bonito do Atlántico, que está teso, vale? Que ao tocalo a carne está firme, está dura. É certo que ás veces o peixe, se o manexamos moito, como a xente que ten a mala costumbre de coller a fruta no súper e apretala moito, pode ela mesma estropealo. Non fai que o peixe xa non se poda comer, pero sí que lle fai perder frescura, sobre todo porque a parte máis sensible do peixe é a barriga. E mentras está sin limpar, mentras está sin abrir, que andemos a sobalo e a tocalo, que perda ese entalamento, pois fai que se estropee con máis facilidade. Un dos factores que máis contribuye a que o peixe se estropee é a temperatura, que se quente. Por eso é moi importante que cando comprades o peixe na pescadería do Gadis, que ademais vos lo dan moi ben empaquetado, cunha bolsa isotérmica, que o levedes canto antes para a casa, para metelo na nevera ou para cociñalo. Non o deixedes no coche, porque a mellor dambos ben o peixe e estropéase ao subir a temperatura. Por eso os mariñeiros acostumbramos a levar hielo a bordo e ademais botarlo ao chegar a puerto e metelo no coche isotérmico para o transporte, para que se manteña frío todo o tempo. A temperatura pode estropear o peixe en moi poucos minutos ou horas. Un peixe ben fresco, sobre todo no caso deses peixes delicados como este que teño na man, como as fanecas, os badeixos ou a merluza, é que cando están abertos a zona da tripa, que é por donde antes se suelen estropear, a piel que recubre o interior onde están os órganos non pode despejarse da carne. Outra cousa que tamén pode ser indicativo de que un peixe xa non está moi fresco é se dá mal olor, se dá olor a podrido. O peixe, aínda que huele a peixe e hai xente que non lle gusta, ten que oler a eso, a peixe, a mar, non pode oler a podrido. Se hai o mínimo indicio de un leve olor a podrido, millor é que o descartemos, ese peixe xa non está bo. Algo que tamén é moi importante conservar é a riqueza dos nosos mares e océanos, e ademais ese algo
que todos podemos contribuir, cada un arrimando o seu granxiño de area. Os mariñeiros os primeiros pescando dunha maneira responsable e sin arrasar co mar, e os consumidores non comprando esas especies que non dan a talla mínima, que están en veda, que están protegidas ou que teñen ova. Así que vos parece se me acompañades devolvendo ao mar esas especies que non podemos levar para a terra? Hoxe teño aquí un par de marajotiñas pequenas que aí se van todas contentas, e tamén teño 4 pulpos piquiniños. Mirade, aquí teño o primeiro e aí se vai todo contento, pero teño aínda máis. Mirade, aquí teño outro que tamén se vai a medrar, unha pequena raia riscada que é pequena e ademais é unha especie protegida. Outro pulpiño máis. Ei! Veña, chao chao. Ese vaise por debaixo do barco. E queda aquí un último que está como unha pelota. Mirade. Vámoslo devolver tamén. Chao chao. Ahora mismo o lombrijante tamén está en veda, así que, como me acaba de mandar meu irmán, este que ven hoxe nas nosas redes tamén vai de volta para o mar. Aproveitamos tamén para devolver este mini santiagiño, pero tamén este outro máis grande, que tamén é unha femia con ovas. Pois arrancamos para a terra, por eso xa me despido. Espero vos no próximo vídeo, que vaya todo moi ben.